puxeron a electricidade, mi madre. E gracias a un señor da Marina que se chamaba Broquetas, os de Broquetas, de aí de Santa Cecilia. Porque fomos aló, foi meu pai e lo tiñan e queríamos a luz e queríamos ir todos aquí con candiles. E despois, efectivamente, foron xunto a Ourosa, a Doso, porque se non viña a outra cobraba máis, Fenosa. Pero entón foron que esta é de Ourosa, esta que temos é de Ourosa. Foron aí xunta dele, costábanos menos, e os da Marina, que era Broquetas, foi o que dixo, pois se vos costa menos esta mesmo vai, que te falo eu e xa, non sei aquel señor, o señor veu esa luz, veu todo por diante, mira, aquel día fixemos festa, cando se encenden estas luces así, aquí na casa. Rivera, que era o que veu, que era o encargado, dixo, non podemos dar luz esta mañá, que é mañá o día que vades, ou ver a festa, ou era borrachar, ou se había tal. Resulta que vai aquí e chegou e estaba a luz posta, que viña ele poñer e encendeu. Quedámonos, como agora mesmo aquí isto, estaba con un candil pequeniño, e vexe as luces todas lucidas, e dixo, temos que apagar, que non se enteren que dei luz, para que non vexades, que mañá encendemos todo. Para que encenderan mañá todos, que faltaban algúns, non sabes? Por non encender a uns e outros, non. Encenderon a todos para outro día. Bueno, que comida soubo, anduvemos de casa en casa todos. Fomos a casa cantando e bailando, e despois por esa casa, despois a outra, e despois, veña, mesmo xa non me acordo que houbera, nin que non houve algúns borrachos aí. Viñeron unhas gaitas de Vilaboa, e aquel emborrachárase. Dios lo tiña no dedo, que agora morreu, botaba auga pola cabeza para que lle pasara. Eu que sei as que fixemos. Os trenos da luz. E viñeron todo aí por Portonova, todo por aí, que se chama Portonova e por onde ven. Por onde ven por aí arriba, desde o 13. Desde o 13 todo por aquí arriba é a mesma. E veu desde ali o tendido, desde o 13. E aquí veu todo polo monte por aí, e así está por aí. Sí, houbera moita festa, moita, pero moita. E houbera tamén, ainda fixamos festa despois cando puñeron a de fora. Despois puñeron a de fora. E comemos aí na cabana de Tonio, naquela casa que hai ali. Abrimos as cabanas e comemos todos ali tamén. A luz de fora, cando a puñeron polas carreteras. Ai, que ben, que agora andamos pola carretera e vemos, e non víamos nada. Mira aquí cando falta, como queda. Nada, levábamos un foco, se tiñamos foca, se non, temos levado un pachuzo de palla que amarrábamos así, e para que a palla fora eta, íbamos aquí ou ali, con ela así para ver. Pachuzos de palla. Por un camiño, claro. Carretera non, que non había, era un camiño. Éramos camiños ben cativos. Hai que máis contar. Nada que non me acordo.